El objetivo es entrar en el plano estratégico galego da Sociedade da Información, una iniciativa con la que Galicia pretende salir de un atraso que durante muchos años frenó su crecimiento. El Concello de Ourense quiere participar también en ese proceso de avance. O noso comercio e o noso sector servicios tamén son sectores bastante envellecidos na súa xestión e, polo tanto, o acceso a estas canles, a estes instrumentos, a estas ferramentas, non?, de xestión, pois son cativas. Polo tanto, isto ten que ser un esforzo absoluto para este goberno municipal e así o estamos a facer. Así, esta mañana Sánchez Vidal firmaba un convenio con la directora xeral de Promoción Industrial, María Elena Veiguela, a través del cual se busca la especialización en materias de investigación en termalismo y tercera edad. El río Barbaña tendrá un nuevo puente, un paso imprescindible para dar servicio a una previsión de 10.000 nuevas viviendas que se proyectan en las zonas de Polvorín y A Farixa, algunas de realización inmediata. O único acceso que había por aí era o acceso que hoxe existe no Polvorín a través de Marcelo Macías, non? Por lo tanto, era un acceso absolutamente insuficiente, iba a haber un colapso na cidade, non? Entón, o que se fixo foi unha modificación do planeamento para que por parte dun promotor privado se asuma o custe desta nova ponte. Este proyecto trata de conjugar la inversión pública y la privada, una alternativa que para Sánchez Vidal tiene muchas ventajas. Este nos parece o camiño para conxugar intereses privados e intereses públicos, non? Por un lado, se planifica e se dá unha saída á nova construción, por lo tanto, a economía da cidade, e por outro, esta nova construción axuda ás infraestructuras que necesitamos todos os cidadáns.